Demetrio pasó a maior parte da súa vida esquivando os problemas. Que non, home, que non. Por iso, cando unha pequena indiscreción... Cústame Noé, ala, xa está. Noelia, Noé? Sí. A perruqueira? Sí. O levou a ter que romper nunha casa allea. A mí isto non me parece boa idea, eh? Ten razón. Teño unha mellor. Vou facer unha pancarta que poñe a Demetrio que era a Noé. E cometer un homicidio máis ou menos involuntario... Corre! Corre, besta demoníaca! Demetrio espera, decidiu darse a fuga... Noé, tranquila, muller. Ese que estaba con vos non era Demetrio. E deixar que fosen os demais... Hai mil explicacións posibles. Cales? Apareceuselle Deus e mandou no evangelizar Oleiros. Os que se enfrontasen os problemas. E que non para quieto, como iño que era Leo. Non o matarades. Foi ela. Cada un... Onde está Chema? Na casa, supoño. ¡Va por elas! A súa maneira. Entón todo este drama foi por unha merda de rato. E ti ten un pouco de sensibilidade por unha vez, non? Está viva presente. Pero Demetrio segue desaparecido. Se non está morto, vou no matar eu como se me poña diante. A xefa de personal e máis eu estábamos potenciando sinerxias. Fernando. Son Xacobe. Temos que falar das túas vendas. A ver, claro. Creo que non están tan mal. Se mira lo gráfico... Oh. Que? Esta progresión. Que lle pasa? É histórica. É a mellor progresión de vendas que vin na miña vida. creo que non. Como que non? Estalo mirando do revés. Non. O que pasa é que ti a fixaches do revés. E ata isto faz mal, Migueliño. Xacobe. Es un tío carayudo, Xaime. Pero con diferencia o peor asente que pasou por esta oficina. Se fósemos los Beatles, ti serías Cañita Brava. Me necesito este traballo, dame outra oportunidade. Véndeme este boli. Perdón. Perdón, perdón, perdón. Se aparece o padre Casares, pero dantes. Que facemos aquí? Vender. E ti traballas aquí, polo momento. Así que vas ter que demostrarme que podes vender. Este boli. Ah. Ti queres vender. Eu non quero comprar. Convénceme. Aquí temos este boli. Cun prezo moi competitivo no mercado, eh? Perdón. Pois ben. Este boli azul moi, moi bonito serve para escribir en azul. O boli é negro. En serio? Non. Pero tanto ten, porque o boli é o de menos. Unha xente debe conseguir que o seu cliente pense o que a él lle peta. De que cor é o boli? Azul. Negro. Negro. Azul! Pero como pode ser tan pastado? Non o sei! Non me berres! Vale! Xosé, vouche facer un favor. Ti queres vender? Eu sei vender. Vas me ensinar? Algo así, pero só a puntiña. A puntiña de aquí. A puntiña do... Estamos. Estamos. Atende. Técnica 57 do axente comercial. Cantas hai? Centos. Técnica 57 do axente comercial. Tamén coñecida como a Cristiano Ronaldo. Ah, viñas de ofrecer un produto, pero non. Mellor deixámolo. Era un robot de cociña, por se lle interesa sabelo. Pero non é vostede o tipo de cliente que buscamos, así que nada, non llevo vender. Isto... E logo, que é o que buscan? Xente con cartos, a que lle gusta o glamour. O noso target é a beautiful people. Persoas elegantes, cun gusto exquisito, dos que veranean en Sanxenxo. Eu teño un apartamento en muros. Primeira línea de praia. Magua, levo algo de presa, que teño un bo día. Quero ver ese robot. Muller, mellor un microondas. Para que sufrir vendo esta maravilla? Se total non o vai poder pagar. Ademais, teria que ser dunha súa tacada. Mellor. Con tarxeta. O contado. Que fas? Tomar notas. Que? Emociona isto que estamos a facer ti e meis eu xuntos. Obi-Wan Kenobi e seu Padawan. Xa cor. Apunta esta. Técnica 23 do axente comercial. Ou, nena, ti vales moito. Hola. Miña nai querida, vai a pelazo. Como digo? O teu pelo é unha maravilla. Pero que cor, que vitalidade.
Son vendedor de equipamentos de peluquería. He visto controlo moito. Como te chamas? Elena. Deixa o medrar, Elena. Non disimule a túa beleza. Xa sei cal é teu problema. O tempo, as presas, a que sí? Pois con estas franxas de ións, problema solucionado. Fartome de vendérselas a modelos e presentadoras de televisión. Guapas, sí. Famosas, tamén. Pero con pelos que nunca poderían competir co teu. Elena, saber que vas a lisar o teu pelo todas as mañas con este aparato fai que o meu traballo cobre sentido. Contarse todo. Además, estas planchas vendinlle todos os extras. Que extras? As planchas non le van extras. Pois, Bernardo, además de notas, vas pillando a idea. Sí, pero non sei se eu sería capaz. A ti pégache máis a 103, ou o que non chora non mama. Pero, fillo, para que quero esa cousa se son viúvo? Que me está dicindo? Vostede tamén é viúvo. A meña Chelo morreu hai 2 meses. Vai, Deus. Chelo! Canto te extraño. Maldito infarto de miocardio. Eu se lle dicía que non comese tantos pastéis, que teñen moitas grasas saturadas, pero nada. E que fago agora? Eu só, con 3 bocas que alimentar. Ha de seguir adiante, xa verá. Non, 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 acabouse. Van me despedir, porque non son quente vender ninguna destas fantásticas máquinas de coser. E teño tantos gastos. Luisinho, cativo, precisa medicación para asma. Eu xa lle digo que intente respirar menos, por aforrar. Pero nada, non escoito, non escoito. Como tamén é xorte. E Brais, tan bo estudante. Acabou a universidade, xa nada. Eu rezo para que non saia como miserable de seu pai, que non é quen de vender ninguna destas. Se cadra. Se tan só puidas vender un... En fin, quen que irá a venidor podendo coser? Con tarxeta ou con tarxeta. E ata aquí cheguei, meu pequeno besbello, que estou derreado. A xefa ponse moi intensa co das sinerxias. De grazas, de verdade. Agora sí que vou vender. Non creo. Estas técnicas son infalibles. As técnicas sí, ti non. Estás despedido. Ei, non me fagas iso. Fago cho. Vou mellorar. Non sei cando. Dame outra oportunidade. Por qué? Porque son o teu padawan. Pero eu non son Obi-Wan. Farei o que ti queiras. Canta Saia de Carolina. A Saia de Carolina ten un lagarto pintado. Cando Carolina vai... Mellora fregona. En serio? Tic-tac, tic-tac, tic. Son o rei da fregona. E aí ten a técnica 17 do axente comercial. Ainda menos mal, un clásico. Entón era unha broma. Non, fregona winen. Marcelino, que lei pega na venda do pequeno electrodoméstico? A da xungla. A da xungla. Como non espabiles, papante. Que a ti paparonte vivo. Por menos 3 días, ¿eh? 3. Non creo que vais a los 300. Uf. Sí, sí, por ahí, por ahí. Moi boas. Hola. Que viña, por unha moto. Non, en realidad estou buscando un compañero. Chama... ¡Rodrigo! Xacobe. Como que Xacobe? Raúl Rois, non te acobe? Eso que sí, claro. Como esquecelo meu mestre? Ai, canto tempo! A este fenómeno ensineille todo o que sei. Beber quinto e ver a ti. Entrarelles a casadas. Pero, fin. Xacobe. Demetrio. Non, Xacobe. Todo o que sei do traballo de comercial. E que? Segues cos aspiradoras? Non. Despedironte. Marchei eu. Ofrecíame máis noutra empresa e que estou, gañando un pastón grazas aos teus consellos. Ai, pois que ben. E polo que beso a ti, tampouco che foi mal. Non, a reparación de motos é un bo negocio. Móvense moitos cartos. Si, Ciriaco, sacaos de paseo cando vai ao banco. Non, non vemos un peso, pero temos fe en que os cartos existir existen. Non lles fagas caso. Están frustrados porque cheguei o último e son prácticamente o seu xefe. Si, se por prácticamente entendemos nin de broma. Se entendemos tamén por xefe que non dar pancada a chegar sempre tarde. E se ides por un café? Non. E que, Rodolfo? Que? A que andas metido? Estou con un produto caro. É moi exclusivo. Ah, sí? Cal? Non che interesa, en serio. É pra xente culta que lle gusta a arte. Eu son amante da arte. Sí, da arte de rañadas. Vou moitos museos. Sí, sí, o museo do Xamón, un bar que hai alargo, sabes? En serio, Raúl, isto non é pra ti? Mira. Aquí tes. Unha enciclopedia de arte. Edición limitada. Só para coleccionistas. Uau.
todas las corrientes artísticas, desde las pinturas rupestres hasta el graffiti. ¡Qué maravilla! Es que yo soy un fan del Renacimiento, ¿sabes? Donatello, Michelangelo, Rafael... Y el resto de las tartarugas ninja. ¿Por qué dices que Enciclopedia no es para mí? A ver, son un tío bastante culto. Mira, compañero, nos dirigimos a un cliente con estudios. Yo casi que veo a Ferreira. Sí, eso faltaron todas las materias, ¿eh? A selectividad, o tercero de EBU, no sé. Mira, cuando saquemos una enciclopedia de coches y de tías guapas, avísate. Además, está por arriba de las tus posibilidades. ¿Cómo? Hombre, si ainda pudieras pagar a crédito. A ver, Pipiolín, sobranme cartos para pagar. Sobranse 3.000 euros. ¿3.000? ¿Son 3.000 euros? ¿Cómo? Mecánico. ¿Cómo? 3.000 sacos en comisión, sin menos. Trae el contrato, ven. ¿Seguro? Ramiro, que estás hablando conmigo, que te un mes. Sí. Muy bien. Pues te mandas. Aquí tes. ¿E vos qué? ¿Queredes también? ¿Cuánto dices que era? 3.000 euros. ¿Podes mercar un tomo, só? No. Compro ouro, factura, compro ouro. Estes deben pensar que teño unha mina debaixo da cama. Factura, é unha carta do banco. Será de amor. Unha vez metíme cun banqueiro, pero non me amaba. Só me quería vender un seguro. Devolverme un recibo. O do material para a perruquería. Vanme escoltar. Ramón, son Chelo. Mira, devolvestesme un recibo. ¿Qué andades? Sí, espero. Está mirando en ordenador. ¿O qué? ¿Quién? ¿Pero qué dices? ¿Cómo? ¿Cómo? Calma, gatetina. Hay una explicación. Faltan 3.000 euros de mi mejor. ¿Por qué compré una enciclopedia? ¿De qué? Como un diccionario, pero grande. Una enciclopedia de arte boísima. Y siempre decías que no tenía inquietudes culturales, pues sabes que estabas equivocada. Y además voy a hacer un regalo. Puedes quedar un tomo. O que más rabia te dé. Renacimiento, Chelo. ¡Cos meus cartos! Bueno. ¡Cos meus cartos! Porque no tengo peso. Esa era tu explicación. ¡Suéltame, Serafín! No dicen que fuese boa. Nos estragamos, tú. Chelo, razón poco. No me quedó más remedio que comprarla. O tipo chamou muy ignorante a mí. Porque es un burro. ¿Qué querías? ¿Que lle dese razón? Sí, porque es un burro. Que pensase que son pobre y que gaña más que a mí. Eso nunca. ¡Mátote! ¡Ostras! O tipo fíxome a Cristiano Ronaldo. Terás o meu perdón, aunque pidas por favor. Para min ti eres o mismo que unha pranta de interior. Ese volvo a vista atrás, solo atopo incomprensión. Mentiras, tretas, enganos e un muestrario de traición. Mas xa chegou o momento no que vas a descubrir que ferir meus sentimentos non é nada bo para ti. Se queres un bo consello, vai fuxindo do país. Xa chorei noites e días, hoxe comezas a rir. Agora xa ven a miña e é todiña para ti. Se non estás preparado, prepárate pa sufrir. Entón, as túas palabras exactas foron: soltame, Serafín, soltame que o capo, ven que te capo, non fuxas, cagón, correcto? Mais ou menos. E cando utiliza o verbo capar, o que queres dicir, eh? Cortarlle o piringallo. Cortarlle. Un piringallo ven sendo... Un pene. Oh. Ajá. Así que pasamos de querer asesinar a Raúl a conformarnos con mutilalo. Imos avanzando. Xa falta menos para ti, xeiro. Amigo, que me preocupa esa teima que tes con culpar a Raúl de todos os teus problemas. Xa lemos facer un exercicio. Quero que me contes como chegaches a esta situación, pero sen nomear a Raúl en ningún momento, de acordo?
Vai ser complicado. Bueno, te intento. Pero cada vez que nomes a Raúl, tesme que pagar un euro. ¿De acordo? Podes empezar. 1123 e 10 máis 13, que fan 23 máis. Canto gastamos en produtos para as unhas? 80 euros. Máis 80 euros? Non, ou eran 8. Menos 80, máis 8. Ai, que me fixo, necesito máis dedos. Estes tipos estaban nun caixón de almacén. Son meus. Ai, perdín a conta, por favor, que alguén me dispare. Noé. Que? Que faz? Botar o lixo, non? Ti coñeces alguén que gaste máis papel aluminio que a nos? Os yonquis da praza. Pobriños, eso quedan 4. Quitando os yonquis da praza. Os 4 que quedan. 4, xa nos quedou claro. Quitando os yonquis da praza. Coñeces alguén que gaste máis papel de aluminio que a nos? Non. Pois a partir de agora nesta perruquería reciclase o papel de aluminio lavase ata que estea para tirar. Por tanto, isto é un desastre. Se queres a sudoche. Ti a traballar que para iso che pago. Igual se che pagase menos, aforraba problemas. Que dixo? Que cobro moito? Para min que están eses días. Marcho para casa, que aquí con tanta alegría non hai quen se concentre. Adeus, Eva. Que che digo que as leves de volta, que non son por aquí. Chame sobre este de Raúl Roch. Non. Raúl, pasan a chave do 17. Vale, vale, chame Raúl. Pois aquí ten a enciclopedia. Parabéns. Non, que parabéns, nin que parabéns. Saca inmediatamente estas caixas. Enciclopedia, buah! É gigantesca. Xa cagamos. Que fan estas caixas estorbando no meu tallado? Que son? Recambios? É algo moito mellor, meu tío. 15.000 páxinas ilustradas dedicadas á arte. ¡Libros! Sí. Tranquilo, sogro, xa os levan. Dixo nada. Pois ainda queda unha chea de caixas, eh? A ver o do Renacemento. Quieto, que despois non me recollen. Raúl e yo me comemos. Sí. Tenes que falar. Mira, podo che perdoar que chegues a pertarde, que sexas unha caza, pero... Que lle puseras os cornos a Chelo. Non vou permitir que me echas o taller de libros. A cultura está prohibida neste negocio. A cultura, o ecoloxismo, iso de que as mulleres teñen dereitos, eu non creo nesas trangalladas, así que... Un libro máis e vas directo ao INEM. Mamalón! Xa o soluciono eu. Ti tranquilo, que non che dea unha embolia. Se os libros quedan, ti marchas. Se os libros marchan, ti quedas. Correcto? Correctísimo. Demetio! Para quieto. Pisa unha súa factura e acaba contigo. Que recibimento, contaxas optimismo. Porque son optimista, penso que un día Raúl vai morrer e vai ir ao inferno. Véxote algo obsesionada coa morte, querida. Porque me pillas de boas. Vas ter que ir mirar iso. Xa vou a terapia. Pois cambia de psicóloga. Ela dime que cambia de amigas. Porque non me coñece. Certo. Centrámonos no meu problema. Raúl. Raúl non é o meu problema, Raúl é a miña condena. O meu problema son eses 3.000 euros que me ten que devolver. Pero isto, Choseo, non. A min sóbranme. Este bolso custou máis de 1.000. E mira, é a nano, con dicirche que teño que levar no escote o son... Non me causa, é tanto tempo. Mira, Lola, nunca, xa máis, por nada do mundo che aceptarei ese préstamo, nunca. Non, en serio, Lola, que dicen que non, isto teño que solucionalo por min mesma. Vale, pero entón déxame ser a túa abogada. Merda, non me digas que tamén me demandaron. A túa abogada do divorcio, mulher. Ah, ok. Imos de poñer a Raúl unha demanda de divorcio por vía contenciosa. Vía contenciosa? Que profesional. Atendía moito nesas clases. Un profe bo. Un morbazo, non preguntes. Mira, iso do divorcio soas así como moi... moi... non? E logo, pensas volver con Raúl? Ni morta. Pois entón decidido, prepara a demanda. Que ven que estás aquí, Lucas Miroslav. Teño que pedir un favor. Un segundo. Antes de que digas nada, creo que teñas en conta 3 cousas. Primeira, non se che ocorra meter a enciclopedia na casa. Segunda, non che vou prestar cartos. Busca maneira de devolverllos a mamá, pero comigo non contes. E a terceira? Aquí te los gastos da casa. Se podes gastar 3.000 euros nesa enciclopedia, tamén podes colaborar con miña economía. Pois non che ia pedir cartos, agonías. E tampouco quero traer a enciclopedia aquí. Mellor, chegaría 20 anos tarde.
Pero que vos pasaos a todos? Ti tamén a vas tomar comigo? De neno non me comprache ningún libro. Ai, canto sinto. Se invertise máis na túa educación, hoxe serías un stripper cultísimo. E cal era ese favor? A ver. Ah, pois... Xa. En realidade, o único que quería era que escoitase o meu plan para devolver a enciclopedia. Pero se te pos negativo, cal. Claro, é que son moi injustos, sí. Contucho. Chámase a Bilbainar. Outra das túas parvadas. Unha técnica comercial boísima para meterlle a dobrada a un comercial. Ti convéncelo de que queres cambiar un produto por outro o dobre de caro. E despois? E despois é cando ves onda a min para pedirme máis cartos. E despois é cando lle das un número dunha conta sen fondos e leva un pau como a un mundo. Que? Como ves? Moi propio de ti, papá. Menos mal que viñeche. Sabes onde está Lola? Ti na cita e 30 minutos non apareceu. Está traballando. En serio, Lola? Moi mal teñen que estar as cousas nesa casa para que Lola traballe. Chelo, cando van chegar os tintes cada ova? O mes que ven. Ou nunca. Pero o tinte que máis gastamos? E que fago, eh? Porque non teño un peso. Recorto persoal. Esta semana levase moito o platino. Ti crees que estaba de broma? De broma estabas ti, platino. A quen se lle conte? Moncho, chamábate para ver que teño que facer para pedir un crédito. Sí, perdoa que che berrase outro día. Ramón, Ramón, Moncho, Monchiño, faime o favor, home, que nos coñecemos de toda a vida. Moncho, Moncho, es un rancoroso, eh? Xa de neno pequeno eras un imbécil. É de que nos criou. Iso é o que imos ter. Ok. Recorte de persoal. Ok. E en estes anos eu sempre vos paguei os pedidos puntualmente. Veño, 90 días. 60. 30. 25, 24. Entendo, adeus. A onde vas? Vou me suicidar un pouco. Adeus, xefa! Hola, mamá. Que é iso? Un tanga. Ten? Non, é de papá. De Raúl, en serio? Sí, xa sabes, como é que o deixa todo ciscado, boto o dianteiro recollendo os seus calzóns. Vaya, antes polo menos tiña bo gusto para a roupa. Que pensa, que é un stripper ou que vai a safari? Mamá, que faz aquí, ti? Ah, sí, eu viñache pedir... Pedir... Pero non podo. Que che vou pedir eu a ti, como é que está de los funcionarios, con todos eses recortes en pagas este? Eu, ben, en fin, o que se di ben tampouco. Pero vos, ti, co soldo conxelado, a saber atacando. Pero, mamá, entón, que queres? Nada, fillo, non quero nada. Só quero que che vayan moi ben as cousas. Quero te moito, filliño. Abur. Lola, mira, ti recordas cando che dixen que nunca xa máis por nada do mundo che aceptaría ese préstamo, nunca? Pois era broma. Raúl, mestre! Como andamos? Moi ben. Por favor, senta. De ninguna maneira, despois de ti. Que? Chegou a enciclopedia? Chegou. Estarás contento. Aquí hay una maravilla. Una maravilla, pero incompleta, Osvaldo. Jacobi. Faltan unha che de cousas, sobre todo do románico. Ay, sí. Sí, non hai chicha, non profundiza. Dito por un experto como a ti. E digo eu, non teredes algo máis profesional, pero es que xa controlamos. Home, pois sí. Mira, temos unha enciclopedia moito máis completa, con máis tomos e con contidos dixitais. Agora, eso sí, vai ser os 6.000 euros. E o románico? Ah, completísimo, non tivemos queixa. Pois esa, esta é a que quero. ¡Genial! Muy bien, pues recogemos a otra enciclopedia, entrego los tomos nuevos, ya está. ¿O mismo número de cuenta? No, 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 que esa es la cuenta de mi mujer. Estamos separados. ¡Oh, qué pena! Desme aquí para lo que precises, mestre. Muchas gracias, Enrique, campeón.
xa todo. Iso dixen. É moi importante vindo de ti. Moi ben. Pois como crees que fagamos? Ingresa os 3.000 dantes na conta da miña muller. Non vai a ser que lle pareza mal. Perfecto. O que ti queiras. E os 6.000 de agora, pasas mo esta conta, que está só o meu nome, pareceche. Oh. Ti mandas. Vaya carates. Sabías que estamos en crise? Algo ir así. Pois, Serafín, a crise chegou a nosa casa. Que hai unha acampada no portal? A nosa non, a perruquería. Se non quere recortar persoal. Ai, pobre noi. Iso pensei eu, pero despois caí na conta de que cobro máis ca ela. Que ben, non? Non, son a candidata perfecta para un ere. Oye, seguro que non é nada. Serafín, que me despiden, reacciona! Fai como a min, traballo rodeado de nugallans. Se eu non estou, non funciona nada, así que Ciríaco non pode despedirme porque o negocio iría a pique. E ti pensas que o que funciona para ti nese niño de descerebrados me vai funcionar a mí? Pero, Ruliña... Ai, que ser do que non é. Vale, muller, vale, mira, era unha idea. Mira, se non vas a sudar, mellor queda calado. Xa o sei. Teño que pasar por imprescindible da perruquería. Que che lo pense que se me despide, o negocio vai a pique. Boa idea. Nunca se metería o corrido. Este é o meu xerro, un home de verdade dos de antes. Iso vos, Serafín. Un cabaleiro dos que xa non quedan dos que cumpren coa súa palabra. Un home no que podes confiar. Grazas de verdade, sogro. Raúl Ro é un cabaleiro dos que aínda se viste polos pés, sí ou non? Sí, sí, un cracks. Raúl Rois, presente. Xa vostede. Que está pasando aquí? Máis libros? Ten que haber un erro. Non creo. Ai, si esta maior que a outra, dous tomos do Renacemento. Vene vos fora daqui, se non queredes que vos tirindra a cabeza. Pero ti que fixeches? A bilbainada, unha técnica infalible para enganar os comerciais. Non sería máis fácil devolver a enciclopedia? De que me gañe ese mamalón, nin pensar. Ah, pois mira, aquí pon que non se admiten devolucións. Ai, estes macacos non me obedecen. Ou pola escopeta. Tranquilo, que non ten escopeta, unha cousa. Pero non yo digas. A ver, ten que haber un erro. Eu deille unha conta sen fondos. De onde carallo sacou ese mamalón os cartos? Raúl, vou te acabar. Deixame co capo. Non, chelo, para que? Vou nos falar vivo. E acabar con outra orde judicial. Mercou outra enciclopedia. Non sei para que mercas tantas enciclopedias, seas un burro. Que non les nin o xornal, que pensas que os libros son para calzar mesas? Pero que te pasa cos libros, é un adicto ou algo así? Faino para valer. Vale, pero como os pagou se non tiñas cartos na conta? Pois cos 3.000 euros que ti me prestaches. No, suéltame que o mato! Para, quieta, que así non arranxamos nada que me acabas de dicir. O que hai que facer? Arranxar os papéis e darlle o finiquito dunha vez. Venga, imos tomar algo a ver se nos tranquilizamos e vemos que se pode facer. ¡Adeus, Efa! Finiquito. ¿Quién nos da lo finiquito? Pero ti non ias tomar un café? Pensei no mellor. O xa, hai moito chollo. Se só está el. Xa me cargo eu. Vai ti tomar café. Non, Rita, toca xa ti. Cedo xo privilexio. Non me parece ben. Fai ilusión que vayas de verdade. Seguro? Moita. Sí, muller. Vai e pasa o ben que estás na idade. Vale, grazas. Tarda todo que queiras por mí, non hai problema. Adeus, guapa. É boa rapaza, pero moi previseira. Tócame sempre traballar polas túas. Se yo queres contar a Chelo, por mí non hai problema. Raúl, estás enfermo. E vasme devolver os cartos ou aquí vai arder Troya. Vou tomar medidas moi drásticas contigo. Raúl, non... Non se te ocorra facerme truco do túnel, Raúl. Raúl, non me colgues. Porco, desgraciado. Deixa o teléfono, muller, que non ten culpa ninguna. Que me pon os nervios. Pois non te poñas. Imos lle quitar os fígados coa demanda de divorcio. Vaise cagar. Ti cala. Puxo os cornos, así que levaras de gañar. Seguro. Seguro, xa en todas as películas. Sí, sí, é certo. Imos solicitar a casa e a perruquería. É unha pensión. Non quero pensión. Pois as famosas ben que a piden. No, e ti estudaches dereito? Non. Pois tes madeira de abogada. Pedimo a pensión. A ver, que eu conformome con desfacerme de Raúl e esquecerme del. Todo o que lle fagamos é pouco. Que sufra. No, e ideas. Atopa los seus ligues. O qué? Justo. Por Deus. Elevalos a testificar o suizo. Difícil, pero non imposible. Tes unha mente retorcida. A fame non só retorce o estómago. A fame. A ver. A fame. Estades tolas, ese capítulo está pechado. Non quero coñecer esas mulleres, non quero saber quen son e non quero velas diante. Ademais, non as ias a topar. E ti que? Non tes traballo?
Mandoume Rita vir tomar un café. É que últimamente está moi traballadora. Se queres buscar as lagartas, eu estou libre, non teño nada que facer. Tamén podo volver á perruquería e traballar. Adeus. Eu tamén vou marchar. Imos a fundir a ese mamón. Xo verás. A ver, non é que queira volver con amañalo meu matrimonio, pero que a min un divorcio dame moitísima preguiza. Eu estou ben así. Xa. Se me divorcio de Raúl... Contenta? Pois se lle pido o divorcio, tarde ou cedo había acabar pagándoas. Ti non o coñeces, pero ele é así. Que non? A mí non me vas enredar. Vas lle dar as costas ao teu pai? Sí. Valo deixar na estacada? Definitivamente, sí. Unha pequena axuda para estafar un vendedor de enciclopedias e pedir demasiado. Espera que o penso... Sí, afirmativo, rotundamente. Decepcionasme, Lucas Miroslav. Papá, por que non o devolves e te deixas de problemas? Pois mira, primeiro porque non o permito o contrato, que xa o dixo Demetrio. Intentáchelo, polo menos. E segundo, porque non vou deixar que Venceslao me gañe. Ese tipo é un perdedor. Eu ensineille... Será un perdedor, pero é a segunda vez que xa mete dobrada. Vasme a axudar ou non? Non. Faino pola tona e pitufiño. Ela necesita eses cartos. Pero como podes ter tanto amor? Está pasando fatal a pobre. O mellor ata perde a perruquería. Despois que vai ser... Vale. Acabemos con isto xa. Que teño que facer? Esa é a actitude. Pois verás. Desculpa un segundo. Home, meu sogro, que pasa? Esta historia creo que non xa contei nunca, fillo. Cando eu estaba na lesión un día, encontrei no meu catre outro soldado. Era un bo rapazo, estaba moi canso. E o pobre equivocouse de cama. Normal. Unha historia fascinante. Grazas por chamar, eh? Ainda non rematei. Ah? Vino ali no meu catre, estaba feliz, descansando dun duro día de traballo. Collín o meu subfusil e a rei en toda a cabeza. Saltaronlle os dentes todos, sangraba como un porco. Agora sí que teño os pelos de punta. Sabes por que xo conto? Non. Porque como non saques de aquí estas caixas, vas comer papas o resto da tua vida, macaco. Se cadra podo levala eu para casa, non? Pois como che dicía, teño unha idea boísima para recuperar os cartos. E canto vas perder agora? Ajá. O plan anterior era infalible. Se viche como acabache. 6.000 euros máis pobre, papá. Agora vou sacar a artillería pesada. E precisamente por iso te necesito. Vou me arrepentir, verdade? Nunca. Te roupa negra. Un aneurismo. Pois non esta mañá na cama. Era onde máis lle gustaba estar. Ao menos non sufriu. Que traxedia. Un home tan novo. Raúl foi o meu mestre. Casi un pai para min. Ele tamén te apreciaba moito. Se podo axudar en algo... Xa que o preguntas, hai unha cousa. Dame un pouco de reparo. E ti dirás? Estuve moi de imprevisto, meu pai. Nin siquera tiña seguro. Necesitamos recuperar os cartos da enciclopedia. Vale. Nos devolvemos sin abrir, e ainda están as caixas. Pero precisamos os cartos para o funeral. Entre a caixa, o enterro, as flores, os tres curas, a coral... Tranquilo. Sei o caras que son estas cousas. E esta empresa sempre se solidariza en casos como este. Ai, sí. Mira que ben, miña nai vai quedar moito máis tranquilo. Pepe! Temo o deceso dun cliente. Trai os formularios. Contras, conchos, de modida... Ah! Noé, venme botar aquí unha man, anda. Vou eu! Pero ti non estabas ocupada. Podo con todo. Ademais, Chelo, son boísima poñendo rulos. As clientas valoran moito o meu traballo. Pero non só poño rulos. Son unha todoterreo na perruquería. E tamén multitarefa. Agora estou traballando aquí contigo, pero tamén controlo esas mechas. É como ter dúas empregadas pagando unha única nómina. Vas a echar algo? Non. Estou como un carballo. Este ano non pillei ningunha baixa. Pois, case vou deixar que remates ti. Perfecto. Podo con todo. Vou sobrada. Pois nada, non é por nada en concreto, pero é que así vou avanzando coa contabilidade. Ti manda, xefa. Estás ben? Ben. Ben e feliz. Cun traballo así, cunha xefa como a ti. E cando acabe, vou limpar os caixóns e facer inventario. Ainda que teña que quedar aquí toda a noite. Pois moi ben. Pero ti tranquila, porque como non me cadren as contas, vas ter ben pouco que inventariar. Oh, oh, miña nai querida! Oh, por que berras? Ti es parva. Aí non hai nada. Que pasou? Que me pareceu ver, pero... Pero non, non pode ser. Esta, por non traballar. Marcho. Adeus!
eu, xefa. Problema fora esa reta. Máis libros. Non, desta vez non. Cago nos cilindros, aparta iso dai. Téseme dunhas flores. Lagarto, lagarto. Raúl Xacobe non te esquece. Raúl, parece ser que morriches. A mellor noticia que me podías dar. Mira que ben, está un morto. Sí, eu tamén me alegro por ti. Sabes que significa iso? Que Chelo se vai poñer moi contenta. Que o meu plan funcionou. Gañei! Moi ben, Pitufiño, metiches xa dobradas xeremías. E pensabas que o plan non ia funcionar. Funcionou a medias. Como que a medias? A empresa ten un detalle cos clientes. Esta coroa. Como? Comprachaslle unha enciclopedia, Raúl. Que esperabas? Que che pagasen o enterro? E os cartos? Non nos devolve. Pero como poden ser tan ruins? Se acabo de morrer. E a miña familia é pobre. Tan pobre que o teu fillo ten que ir en chándalo velorio. Te insistiches polos cartos? Dábame un vale para libros, pero non o cobro. Ai, a min iso non me parece mala idea, eh? Estas caixas cando saen daqui? Se non saen xa, aquí sí que vai haber mortos. Pronto, meu sogro, pronto. Mañá preséntome eu mesmo en persoa. Vaime escoitar ese Roberto. Vou no poñer para pedir. Veña, vamos. Que? Ah, sí. Lucas Miroslav, a coroa. Papá, de verdade, das moita pena. Outra vez! Que, non pensas axudar? Pero... Calquera cousa che vale con tal de non botar unha man. Hai que ser un pouco máis responsable, non se pode ir así pola vida. Pero están aí os dous coa coroa! Contenta, non hai ninguén. Por que se marcharon? Mira, estou moi ocupada facéndome imprescindible. Vaya que che miren a cabeza. Pensaba que se podía agochar. Voar por debaixo do meu radar. Pero ti cantos lindo nisto macho, nena. Pero eu coñezo xente que fala con xente que fai por calladas con outra xente. E aquí tes os ligues de Raúl. Preparada? Non. Tanto ten. Aquí tes, con nomes e DNIs, un total de 97 mulleres que se deitaron con Raúl mentres estabades casados. Tantas. Eses son os ligues dunha noite. Aquí están outras 15 coas que repetiu. Mesmo sei que les teñen as tetas operadas. Esta, por exemplo. E quedaronlle ben? Moi naturais, pero carganlle aquí atrás. Poderías aforrar certos detalles, sí. Por qué? É xenial. Alégrome moito de que os meus cornos te poñan tan contenta. Con este historial imoslle sacar a to fígado a Raúl coa demanda de divorcio. Deixo. E tira todos eses papéis ao lixo. Por qué? Porque non quero que saques máis merda. Custoume moito esquecer todas esas traizóns. E mira, sigo sendo a mesma cornuda de sempre. Moitas grazas por recordarlo. Raúl, mestre! Que milagre! Resucitaches, eh? Era unha broma. Prosenta, por favor. Ti primeiro. Non, ti, ti. Gañaches, richeste de min. Dúas veces. Vale, dúas veces. Agora devolveme os cartos. Ai, encantado. Pero non podo, política de empresa. Felipe, estás minchando os pociños. Nin Felipe, nin Fernando, nin Osvaldo, nin Ramiro, nin Miguel, nin Paco. Xacobe. Vasme dar os cartos. Canta Rianxeira. Vale. A virxe de Guadalupe... Como non xa, non xa. ...pola Ribeira, Ribeira. A virxe de Guadalupe cando vai pola Ribeira, Ribeira. O pousa, pousa. Fui pola taberna do meu compadre, fun polo vento, vim polo aire. La, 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 la. Fui pola taberna do meu compadre, fun polo vento, vim polo aire. O galopín! Para vir asunto a min, pum, para vir asunto a min, pum. Baila bala cara, baila bala cara, baila bala cara, galopín. Ai, vou che dar un cheque de 6.000 euros en libros. Que che parece? Unha canallada. Pepe! O talonario dos vales. Non sei por que metes tanta manía. Acordaste da fregona? Era unha broma. Onde está o teu sentido do humor? Eu ensinaiche todo canto sabes. Ensinachesme que isto era a lei da xungla. E por iso convencí a nosa xefa para que deixase o seu home. Como? Acordaste da nosa xefa, non?
Tamén lle dixen que lle enviase os teus calzóns a Chelo e que despois te despedise. E podría che dicir que foi polo ben da empresa, que xa non vendías como antes, que eras un lacazán, un mal compañeiro. Pero a verdade é que eu quería o teu posto. Sí. Ás veces sinto noxo de min mesmo. O Vale. Escuchaste. Que estragache la miña vida. Seguridade. Se me posa man en riba, denúnciote. Escuches, ti. Raúl, mira que se hai algo de karate, ¿eh? Non me obrigues. Ti. Mira, non me gusta utilizar a violencia, ¿eh? Violencia non, falar si. Escuches, ti. Se escuches, ti. Non fui, ¿eh? Bartolo, es un fenómeno. Xacobe. O Vale. Non te preocupes, no, es estás no médico, que se lle vai facer. Sí, claro, xa, yo digo eu, sí. Que sí. Que sí, muller, que digo eu. Adeus, adeus. Pasa por aquí. No, esa lle vale, outro día que chega tarde. No, esa lle vale, outro día que chega tarde. Tería algún problema, muller? Sí, a botellón. Que falta de responsabilidade, que falta de madurez. E máis sabendo como estás. O ben que che viría a forrar un soldo. ¡Como ven que che vine a forrar un soldo! ¡Chelo! Galletiña. Como me chames galletiña, parte chos dentes. Vale, Chelo. Traio noticias moi boas para ti. E por que sorris como un... gato? Ven. Dime que os trouxeches. O qué? Os meus cartos. Trouxen algo moito máis. Oh, sabía. Unha noticia boísima. Algo que vai cambiar as nosas vidas. Eu só quero os meus cartos. Que pesada. Toma. Que é isto? Un vale para libros. 6.000 euros en libros. E revistas, todo para ti. Escoita, escoita. Descubrín algo. Recordas o día que me botaches? A mellor decisión da miña vida. Pois non foi culpa miña. Puxeron unha trampa. Quen? Un idiota do meu traballo que me odia. Que raro. Queríame roubar o posto. De que estamos falando? Pero non o entendes. Non foi culpa miña. O tipo ese. Que tipo? Que tipo? Ten nome? Sí, Basilio ou Afonso. Que... non sei, tanto ten. O caso que o tipo ese foi o que lle dixo a miña xefa que che enviase o meu calzón. E que? E despois convenceuna para que me despedise. Que mala xente. Moi mala. Podo volver a casa. A ver, Raúl, a ver. Tipo xe echos meus cornos. Pero ti non tiñas por que sabelo. Non é por nada, pero disimulaba. Moi ben. Puxeches. Sí. Xa. Os meus 6.000 euros. Traemos ou... ou depilas máis perto. Que te dea! Estabas escoitando? Non. Esas paspanas non deixan oír nada todo o día dándolle a lingua. Non podo creer. Chelo, recapacita. Es un porco. Así como me agradece la boa noticia. Se prefieres que che arrinca a cabeza. Pero non te das conta de que me axogaron. Son unha vítima. Puxeches meus cornos con media Galicia. Iso, ti sempre buscas algo. Chelo, eu estaba escoitando por se Raúl che facía algo para defenderte. Non estaba espiando. Era a miña mellor amiga. Como unha irmá para min. Adeus, irmá. Te miras. Non me fodas, Miyagi, non me fodas, que non teño día. Lola! Para che la demanda de divorcio. Queres un gin tonic? Para che lo non. Non. A ver, chelo. Ia facer, pero despois pensei que por terlo... que por terlo trámite feito tampouco pasa nada, non? Non. Está ben, é a túa decisión. Tampouco te quero forzar, mañá paro o tú. O que vas facer é aceleralo máis. O que? Queres un gin tonic? Sí, grazas. Pois preparo ti, que este meu. A ver, entón en que quedamos? Hai divorcio ou non? Iso digo, eh? Hai divorcio ou non? Podes baixar a voz, por favor. Que pasa, tes dúbidas? Teño un resacón con un camión de 7 eixos, cheo de Xenebra.
Non entendo eses bandazos que dá a Chelo. Doutora, ti estás casada? Ese non é o tema. Vale, pero estás casada. Lín moito sobre o matrimonio. Xa, pero estás casada ou non estás casada? Fón a conferencias, teño amigos casados e... Unha vez estiven a piques de casar, pero non funcionou. Deixaronte plantada no altar? Non. Seguiu a residencia prolegal e alá foi a boda. Pois entón non podes comprender como me sinto. O matrimonio non é algo que poidas esquecer en 4 días. Non é como unha chaqueta que a mercas, levala para casa e se non che senta ben, devolvela á tenda e segues coa túa vida. Iso pasou unha vez? O da chaqueta? Ainda que pensando o ben, ás veces tampouco é fácil devolver as cousas que mercas. Dime que non son libros. Pero que non son libros. É a expresión artística de miles de anos nunha colección moi detallada e impecablemente presentada con DVD de regalo. Raúl, díxenxo ben clariño. Ou os libros ou ti? Que queres que faga, sogro? A culpa da tua filla. Demetrio, a garrafa de gasolina. Doña. Non, non quero enciclopedia, non quero vale, non quero nada. Que só penso nos cartos. Cartos, cartos, cartos. É unha materialista. A garrafa, Demetrio. É mellor que lla dea, eh? Quieto, pa. Venga, por riba, vou todo ilusionado. Amañar o noso matrimonio e crees que pon algo da súa parte. Raúl. Sí. Pensas que me interesa algo a túa vida? Non. Exacto. Estes libros saen de aquí. É como teña que solucionar eu o asunto como en antes. Basta arrepentir. Ti, solucionalo ti. Eu comín gato. Son un negociador nato, non conseguín nada. Pensas que podes facer ti? Sí. Quédache moito gato por papar antes de gañarme no meu terreo. Ves ese reloxio dahí? Antes das 6:30 están os mensaxeiros aquí recollendo as caixas e ti cun cheque na man. Promesas, promesas, promesas. Puxte de min. Se o consegues, limpo o taller enteiro cun cepillo de dentro. Xa veremos, se non cho fago limpar coa lingua. Demetrio, sí. O catálogo. Teña cuidado, meu tío. Aquí non son o teu tío. Teña cuidado, xefe. Mira que diseño máis bonito, eh? Onde traballas, emoinante? Xa o sabía eu. Diría que moi de botar a lingua pa hacer. Pero cando chega a hora da verdade, nada. Teño as miñas dúbidas de que realmente comese gato. Igual lle deron lebre por gato. Vicente, son os mensaxeiros, eh? Para min que era gato. É que se levan a nosa enciclopedia e non toquedes a nosa cultura, eh? Por favor, dilles algo, Raúl. Un cheque de 6.000 euros. Con fondos? Moi gracioso. Con fondos, sí. Ao final déchesme pena. Unha cousa é mofarme de ti e outra facer sangue. Es un porco. Tiven un gran mestre. Adeus, Samuel. ¡Xacobe! Non nos levedes todos, por favor. Deixade inda que sexa os do Renacemento. Vaya, craxo, chef. Non entendo nada. Podes pensalo mentres fregas. Vas ter moito tempo. Moito. Que pasa? Neste taller só traballan os mensaxeiros. Chefe! Como fixeches? Bah. Eña, que estás desexando contalo. Fala dunha vez. Ti oíches falar do tocomocho. Boas tardes, en que podo axudar? Quero estar. Moi boa lección, é un enciclopedia. Arte é unha perda de tempo, e os que se interesan por ela son os moinantes, así que menos leria. Vale. Que me cargue inmediatamente no meu Mercedes. É que non a temos aquí, teríamos que... Esta noite marcho para México, pero antes quero lle dar o meu agasallo de aniversario ao meu neto. Gústalle arte? Temo que pasar polos buciños, e polo menos aí sentías en bolas. Ben, pero non podría agardar uns días. Levamos ya nos a casa. Pero, que pasa? Non teñen nada aquí, ni siquiera unha devolución. Que clase de empresa é esta? Home, hai... Hai un cliente a quen se lle recollemos, seguramente lle facamos... A que espera, xestione, ¿no? Pero... Canto custa? 6.000. 9.000 se me trae antes do... 3.000 para vostede de comisión. É un pouco de regular. Se non se fía de min, pago por adiantar. Tome! Non, por Deus, non. Non é necesario. Pepe! Pepe, atende a este señor. Coleiro. Non o perdas de vista. A que espera, home, vaya? O resto, xa sabes. Só falta un pequeno detalle.
Tiven que facer unha parada nunha farmacia. Entón gañei. Non, gañei eu. A min sí, pero a Xenaro gañei eu. Fun eu, gañei a Xenaro, a ti e a todo o mundo. Gañei! Ainda vas perder os dentes, mano. Gañei! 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 Que vas gañar, oh? Ti perdiches que a tu xelo te botou da casa. Gañei, ti que vas a ver? Campeón! Campeón! Señor, aquí traigo a su enciclopedia. Pepe. ¿Dónde está el cliente? Dijo que quedaba abajo contigo. A ver, da cosa de una hora. Os toco mucho. Todo este material. Recuperei os meus cartos. Eu fixe un pedido bestial. Temos produtos para un ano enteiro. Pero non se supoñía que o negocio era fatal e que pensabas despedir a unha das dúas. Non sei de que estás falando. Ti tampouco. Ai, non. E para iso levo toda a semana traballando por esta. Para que a votaras a ela, non a min. Pero que? Por iso estabas tan obediente. Querías que me votasen? Muller, eu teño un marido que come moito e non me podo permitir ir ao paro. Pois ainda así. Pois nada. Todo arranxado, non vou despedir a ninguén, así que axúdanos a colocar estas caixiñas, anda. Diso nada. Eu vou tomar un café e debesme un lote de horas extras. Pois non xas penso pagar, pero regalo xa esta máscara, é boísima. Oxe, malgastando os cartos outra vez. É un regalo. Minchas puntas algo abertas e quixen ter un detalle contigo. Eu véxote trastornada, pero cobro xa igual a terapia. Somos diferentes. Hoxe estás distinta, máis tranquila. Tiven boas noticias, supoño. Todo preparado. Por ti. Gracias. Daría o que fora ver a cara de Raúl cando lle chegue o aviso. Sí, a ver que cara pon. Al final ten razón Demetrio. Sei que perdín eu. O meu curmán Demetrio sí que ten. Cada vez que se pon nervioso, e ponse nervioso por calquera parvada, un carre redondo chico. Toca, toca. Se Chelo se quere divorciar de min, por que non fala comigo? Por que non mo di a cara? Este frouxo do carallo vai acabar co negocio, coa saúde e coa paciencia. Non creo que lle pusese unha pistola na cabeza. Son mulleres, Serafín, non necesitan pistolas para mangonear a ninguén. Ti non te pongas chulo, que estás en territorio inimigo. Arremazos! Vou non curar! Arremazos! Cando se trata de buratos, todos tenden a medrar. Au, que? Por que é unha nenaza? E a min que me dá no corpo que tes unha teoría. Porque nunca catou femia. Quero asegurarme de que me libro de ti para sempre. O difícil vai ser atopar unha femia tan parva como para que se deixe catar por ese pendalle. Para! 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 Fus! Fus! Teño corazón en chapa pintura. Ya sabes bien de quién es toda culpa, es tuya. Tengo corazón en chapa pintura. Y hoy pagarás que a peor das torturas. Oh, tengo corazón en chapa pintura. Está farto ya de que busques excusas.